Ben, boa tarde. Vamos a dar inicio ao pleno ordinario do mes de suño e antes de dar inicio, por parte da corporación, vamos a agarrar un minuto de silencio tanto polas vítimas, en este caso do suceso de Venezuela, ademais de polo traballador Jorge, que era traballador do Concello. No seu día traballou como responsable de instalacións deportivas no pabellón municipal, colaborou con distintas entidades deportivas no noso Concello e antes de iniciar o que é o pleno vamos a agarrar un minuto de silencio. Primer punto, 5881, aprobación da ata da sesión anterior. Hai algo que queda aprobado de forma unánime? Punto 2, 5482, expediente 1798/2026, modificación de crédito 20/2026, suplemento de crédito financiado con baixas. Proposta que foi examinada pola Comisión. Vale, foi unha proposta que, en este caso, que se pasou á Comisión de Facenda e, basicamente, por parte do Concello, solicitamos unha subvención do Plan Marco para levar a cabo unha actuación, en este caso, na zona de Arén, para realizar unha pavimentación e a aportación que temos que facer desde o Concello vai a ir a cargo de distintas baixas en distintas aplicacións e obras que se executaron e remanentes que existen desas obras. Sí? Sí, no está. Vale, votos a favor? Punto 3, 5483, expediente 1823/2026, moción do BNG relativa á recuperación e apertura do servicio de urxencias os sábados no Centro de Saúde de Anafans. Ten a palabra a portavoz do BNG. Temos que ratificala. Sí. Estamos todos de acordo en ratificar? Sí. Vale. Dende o Grupo do Bloque Nacionalista Galego aquí no Concello de Poio traemos esta moción relativa á recuperación e apertura do servizo de urxencias os sábados no Centro de Saúde de Anafans. O motivo de traer esta moción é que actualmente, ao inicio da temporada estival, prodúcese o peche do Centro de Saúde o sábado pola mañán, cando viña dando servizo a nosa veciñanza. Ante este grave progresivo deterioro da calidade da atención sanitaria pública en Poio, nos vemos obrigados unha vez máis a traer unha moción que fala da mala calidade da nosa sanidade pública. Concretamente, falamos do peche que, como ben decía, é unha decisión que se toma de maneira forzosa e que obriga a todos os veciños que precisen asistencia sanitaria durante a mañán do sábado a ter que desplazarse a Parda, sumando así máis colapso e máis usuarios no PAC da Parda, que neste momento xa sufre tamén un importante colapso. Iso ou ir a urxencias de Montecelo, cando estamos falando de patoloxías que poderían resolverse na atención primaria ou en urxencias de atención primaria. Entendemos que esta decisión afecta directamente á veciñanza de Poio. Queremos que se volva a abrir o centro de saúde pola mañán,
Os motivos que se aluden á falta de personal, a que o personal este de vacacións non son suficientes para que a veciñanza de Poio prescinda dun servicio tan importante e tan necesario, sobre todo cando estamos na época estival, donde a nosa poboación duplícase porque hai máis xente que decide pasar as súas vacacións no noso municipio, polo cal tamén accede aos nosos servizos. Por todos estes motivos e porque consideramos que a sanidade de Poio está sufrindo nunha importante regresión, xa ven anos con carencias de sustitución dos médicos. Neste último ano volve a repetirse outra vez que moita xente non poida acceder cos seus fillos a pediatría, por exemplo, porque non se cubren vacacións, porque se elimina algún dos pediatras. E, bueno, os datos que dou son vivencias no día a día que sufrimos. Eu non teño fillos para falar se os levo ou non a pediatría, pero obviamente falo con moita xente que si os ten e me di o que sucede cando non se sustitúe un pediatra. Podo falar tamén do día a día cando non se levan a cabo as sustitucións dos facultativos, e tamén a loita que tivemos neste Concello con manifestacións constantes e con reclamacións para que cubriran un facultativo que non viña cubrindo a totalidade de cartillas que a persona que estaba anteriormente. Con todo isto, que quero decir é que a sanidade está sufrindo unha importante regresión en todo o país e concretamente aquí en Poio, e por iso queremos que se leven a cabo estes acordos no Pleno. O primeiro é que o Pleno do Concello de Poio inste a Consellería de Sanidade e o Servicio Galego para a Saúde a dar marcha atrás de xeito inmediato na supresión da atención médica os sábados pola mañán no Centro de Saúde de Anafáns, que garantan que de maneira inmediata se produzca a súa apertura e que se dote de personal médico suficiente. O segundo acordo é que o Pleno do Concello de Poio inste a Xunta de Galiza a cubrir todas as vacantes e ausencias de profesionais, falamos de médico de familia, falamos de pediatras no municipio, para evitar que os recortes que se están facendo na atención sanitaria ordinaria afecte a nosa veciñanza. Como terceiro, decir que o Concello de Poio exixa formalmente a Xerencia Sanitaria da Xunta de Galiza a silización reactiva real do proxecto para a construción do novo centro de saúde previsto na canteira. Non nos esquezamos que os estamos falando aquí as carencias que temos de personal, as carencias de que se pechen infraestructuras que dan servizo aos nosos veciños, pero non podemos esquecernos do mellor ou da maior necesidade que ten a nosa veciñanza, que é poder ter un centro de saúde previsto de todos os profesionais que poidan atender a nosa saúde. E por iso tamén queremos que nesta moción, por parte do Concello, exixa a Xunta, que ademais é quen ten que levar a cabo esa execución, que se inicien os procesos de maneira inmediata. Máis nada. Bueno, estamos completamente de acordo coa moción, cos puntos e con reclamar melloras. Levamos moito tempo demandando unha mellor atención primaria, un problema xeralizado en toda Galicia, pero no caso de Poio é alarmante, non? Levamos tempo denunciando a falta de facultativos, a falta de dotación de médicos en Poio, os ratios que hai en Poio en canto á atención primaria, pero agora se dá un paso máis e avanzan aínda máis na degradación da atención primaria, que é pechar os fin de semana os centros de saúde. Isto implica pois que esta atención, que se supón que é unha atención de proximidade, se precarice aínda máis, coa dificultade que ten para toda a poboación, para nenos no caso de pediatría, para a poboación en xeral, pero especialmente para maiores que teñen dificultades para desplazarse. Que peche Anafáns implica que os veciños de Poio teñan que desplazarse ao centro de saúde da Parda, o PAC da Parda, o que implica unha
como xa se ten comprobado e denunciado polos propios facultativos, unha masificación que non ten ningún tipo de precedente no PAC de A Parda. Polo tanto, continuamos degradando a atención primaria, continuamos neste proceso de privatizar a atención primaria, decir que a xente, ante a falta de atención, ante a imposibilidade de acadar citas nun plazo razonable, teña que asistir á atención privada, que é o que vimos denunciando desde hai moito tempo, o que se persigue, como se ven facendo en moitas comunidades onde este proceso está moito máis avanzado, como Madrid, como Valencia, onde o que se busca precisamente a degradación dos nosos sistemas sanitarios. En Pollo, insisto, é especialmente grave porque a falta de facultativos se suma ademais este problema, pero que ademais levamos pelexando, levamos reclamando o que un centro de saúde novo que dote de servizos apoio como se merece en función da súa poboación, que dote dunhas instalacións acordes á poboación de Pollo, e vemos que o goberno municipal non dá ningún só paso neste sentido. 3 anos despois de estar completamente comprometido, prometido, validado a ubicación do terreno, o Concello non dou ningún paso. O centro de saúde é algo importante, porque podemos pensar, se non hai facultativos, de que sirve un novo centro de saúde? Bueno, un novo centro de saúde leva asociado novos servizos para os que sí hai personal, como fisioterapia, farmacia, analíticas e demais. Pero que, pola contra, a saturación que ten Anafans, por exemplo, impide que facultativos se incorporen por a mañán. Habería facultativos que se incorporaran de mañán se houbera unhas instalacións que tuveran despachos, por exemplo. Cun novo centro de saúde, pois se poderían facer máis consultas de mañás, que eso sí teríamos médicos. E, como non temos o centro de saúde, pois non se poden ampliar esas atencións pola mañán. Asimismo, temos o problema das instalacións tan precarias que fan que os facultativos non queiran vir a Pollo. É dicir, nos concursos de traslados, Pollo é un destino complicado, na medida que teñen unha carga de traballo elevadísima, unha conflictividade importantísima, unhas instalacións claramente precarizadas, polo tanto, os médicos non queren vir a Pollo. Entón, temos un servizo sanitario lamentable, pero que cada ano vamos dando un paso máis neste proceso de degradación. Por lo tanto, instamos, efectivamente, apoiamos esta moción que insta a Xunta de Galicia a reclamar unha atención sanitaria digna, especialmente na atención primaria, que ese primeiro eslabón que fai que a poboación teña unha atención directa que evita que moitas enfermedades se cronifiquen e teñan necesidade de procesos moito máis invasivos, hospitalización, operacións e demais. Esa atención primaria é o gran secreto que históricamente situou a sanidade española a cabeza da sanidade mundial, e vemos como o Partido Popular non deixa de degradar este servizo público que toda a veciñanza, e hai un consenso generalizado de que é algo que temos que protexer entre todos. Por lo tanto, instar a Xunta a mellora da sanidade, instar ao Goberno a que mova a ficha en canto a dotación deste equipamento para, dunha vez por todas, iniciar a construción dese centro de saúde que lle daría un salto de calidade e unha mellora significativa á sanidade e á atención primaria no noso Concello. Por lo tanto, vamos a votar a favor. Moitas gracias. Boa tarde a todos e a todas. Queremos facer en relación a esta moción algunhas puntualizacións que espero que se vexan reflectidas nos acordos. Xa a portavoz do Bloque Nacionalista nos comentará. Vamos a ver, en primeiro lugar, en relación ao primeiro acordo, que exixe dar marcha atrás de xeito inmediato na supresión da atención médica os sábados pola mañán no Centro de Saúde de Anafans. Evidentemente, nos compartimos todo o que supoña dar máis servicio, apoio, claro está, pero neste caso en concreto, os novos horarios xurden dun acordo da Mesa Sectorial de Sanidade, que exactamente no ano 2023, no que se aproba que os profesionais de atención primaria reducirían progresivamente a súa xornada ata 35 horas, algo que sucedeu
a finais do ano 2025. O propio acordo especificou que esa reducción se aplicaría na mañán dos sábados para que a partir de xaneiro de 2026 o persoal non tivera que traballar os sábados pola mañán. Ben, ata 1 de xuño contouse coa voluntariedade do persoal e a súa colaboración, pero a partir desta data, para garantir atención os sábados pola mañán, ampliouse o horario e remitiuse a atención aos PACs, como a parda neste caso, que foi reforzado por persoal sanitario e por facultativos. Polo tanto, no acordo de reducción de xornada estiveron representados todos os sindicatos, incluída a CIGA, e a situación afecta a toda Galicia, evidentemente, non só o Concello de Poio. Eso é moi importante deixalo claro, vale? Entendemos que non é intención do Bloque Nacionalista ir en contra dos dereitos dos traballadores que pactaron coa Administración Autonómica unha reducción de xornada, como digo, o sea, de forma transversal, todas as partes de mutuo acordo, non? Entón, novamente, o principal problema aquí co que nos atopamos é a falta de persoal sanitario, especialmente na atención primaria, que todos coñecemos, e que non é un problema de Poio, nin é un problema de Galicia, senón que é un problema de todo o país. E seguirá sendo ata que, bueno, o Goberno Central pois traballe para solucionalo. Pero unha cousa que quero deixar clara e que é importantísima, dicir que Poio conta con todas as prazas médicas cubertas, vale? Non hai vacantes. Ben, entón, bueno, teño dado aquí os datos da sanidade, que, insisto, inda que temos déficit, pois o Goberno galego ven reclamando ao Ministerio distintas medidas. Bueno, en realidade, existe agora un gran malestar porque non hai maneira de reunirse coa Ministra de Sanidade. O Goberno galego non ten posibilidade de ser recibidos pola Ministra. Entón, esta é unha situación que, bueno, non se ve de cara a diálogo e a resolución de conflictos, non? Pero, vamos, o Sergas fixo o seu traballo, convocou no último ano 5.450 prazas, e incrementou un 21% o número de profesionais dende o ano 2008. Nunca houbo tantas persoas traballando na sanidade pública en Galicia, e na actualidade superan os 48.000 profesionais. E mentres que, bueno, no ano 2008 o Sergas tiña 40.033 empregados, hoxe, como dicía, 48.000. Entón, bueno, teño dito en moitas ocasións que moito teño escoitado dicir aos responsables de sanidade galega que se coñecen a un médico que non teña traballo, por favor, que o presenten na sanidade galega que en 24 horas está traballando, vale? Quero dicir que non é unha cuestión de falta de vontade, nem moitísimo menos. En relación ao segundo acordo, gustaríanos trasladar o malestar do persoal dos centros de saúde de Poio con algunhas afirmacións do Partido do Bloque Nacionalista no pleno pasado nos medios de comunicación, no que denunciaba que en Poio estábamos en pediatras. Pois ben, os propios profesionais sanitarios queren aclarar que esas palabras referironse nese caso a unha situación puntual na que un facultativo estivo uns días contados de baixa e outra tiña concedidas unhas horas específicas para formación. Este foi o suceso. E os profesionais do centro pedíronos que lles traslademos que antes de emitir afirmacións falsas ou que xeren alarma e malestar nos usuarios, pois que se poñan en contacto con eles para contrastar as informacións. E, por último, en relación ao terceiro acordo sobre a asistencia da Xunta para a construción do centro de saúde, non podo máis que insistir en que a reactivación do centro de saúde son necesarios os terreos axeitados, que non son precisamente o legado que vostedes nos deixaron na canteira, comprada por vostedes durante a campaña electoral de 2023,
e perfectamente conscientes de que tiñan que deixar algo no que dicir que traballaran, non? O que sí lle podo dicir é que estamos traballando moi en serio para solucionar esta carencia do Concello de Poio que nos deixaron garantir uns terreos acorde co que debe ser o novo Centro de Saúde de Poio. Reitero e insisto que o novo Centro de Saúde, como tantas outras cousas que vostedes non sabían ou non querían facer, chegará con este goberno. Digo yo a miúdo, pídennos a nós que fagamos nun mandato o que vostedes non fixeron. Este é un exemplo perfecto. Naturalmente, non se preocupe que farémolo. Grazas. Ten a palabra, portavoz de Maneira. Sí, afirmacións que fai a portavoz do Partido Popular, que vostede di que, bueno, que médicos do Centro de Saúde están molestos por afirmacións que facemos aquí. Mire, eu cando fago afirmacións non as fago polos médicos, as fago pola xente, polo que vive a xente, polo que se vive no día a día. E cando aquí decimos e denunciamos que non hai pediatras, é porque hai veciños e veciñas que foron e non habían pediatras. E iso é unha realidade. Sexa menos puntual ou sexa máis puntual. E aí imos seguir denunciando. Porque cada vez que un veciño chegue e non hai xa médicos porque non se cubren, vamos a seguir denunciando. Entón, os que teñen que falar coa persona que coordina ou cos facultativos, se vostedes o consideran, terá que ser o Concello e preocuparse se esa situación se está dando ou non se está dando. Eu falo polo que vive a xente e polo que vivo eu tamén e polo que viven os do meu alrededor, porque moitos veciños e veciñas que me estén escoitando saben cal é a situación e a realidade da sanidade. Non fai falta que explique moito máis. Entonces, os feitos falan. A respecto de que vostede di que hai unha mesa sectorial que defende os dereitos dos traballadores. Mire, seguramente, claro que se van a defender os dereitos do traballador, eu non digo que non, pero defender os dereitos dos traballadores, defender o dereito a unha xornada digna, o dereito ao descanso, non vai da man a vulnerar os dereitos sanitarios dos nosos veciños, porque os traballadores teñen dereito a descansar, pero o que ten que facer a Administración é garantir que eses traballadores e traballadoras poidan descansar sin que iso supoña privarnos da atención sanitaria. E isto non solamente pasa coa sanidade, isto hai que ampliálo a todos os sectores. Entón, non se pode xustificar que os traballadores loiten polos seus dereitos para xustificar que o servizo non se dé. Porque o que hai no fondo é moi claro, evidentemente falta de xestión, falta de recursos e teremos que preguntarnos por que non hai médicos que queiran traballar ou porque non hai médicos que queiran entrar ou asumir a sanidade. Será porque o mellor as condicións que teñen non son as adecuadas e por iso non quere exercer a sanidade pública, por exemplo, en Galiza. Entonces, o que tenemos que falar é dun problema estructural que depende das administracións cambiar. En todo caso, non me parece que o que alude de que a mesa sectorial di, entonces entendo que vostede, como di a mesa sectorial, está de acordo e non van a protestar nin van a pedirlle aos veciños de Poio que abra o centro de saúde. Pois non si que vamos a pedir que abra o centro de saúde. E se non poden uns profesionais porque están descansando que teñen o seu dereito, pois terán que poñer a outros. Pero o centro de saúde ten que estar aberto. Porque no día a día, cando te pos enfermo ou te pos enferma, cando o sábado tiñas ese servicio, agora tes que chegar a Parda, hai un colapso na Parda, e se non na Parda te tes que ir a Montecelo, pasar 15 horas en Montecelo para unha patoloxía que se podía ter resolto se te tiveran atendido no teu centro de saúde máis cercano. Pois claro que o vamos a seguir defendendo, porque é un dereito que temos que ter. A respecto do centro de saúde, mire, os terreos do centro de saúde, a representantes da Xunta de Galiza, incluso o conselleiro, porque eu lembro que estaba nesa reunión, pareceronlle viables e incluso viñeron aquí e tamén lle parecían viables. Os únicos que non lle parecen viables son a vostedes, porque como ben fala, son un legado. Mire, non son un legado, os terreos son do Concello de Poio e o Concello de Poio non ten color nin de PP, nin de BNG, nin de PSOE. É de todos os veciños de Poio. E cando fala de legado, eses terreos non son do BNG, eses terreos son do Concello de Poio.
E os gobernantes do Concello de Poio pois os terán que xestionar. E cando di que eses terreos non son válidos, entendo que entonces está dicindo que non son válidos os accesos a Campelo, que non son válidos poder desarrollar na zona de San Xoán en un punto estratégico como ese, poder desarrollar infraestructuras, poder mellorar os servizos, ou solamente é viable a zona da canteira de Graña para poñer a sede de Valoriza e para un centro de saúde non. Ese é o futuro dos veciños de San Xoán e de Campelo e por ende os de Poio. Pois para min sí que é un lugar viable e entendo que nos o imos seguir defendendo porque creemos que é unha zona que se pode desarrollar, que ten viabilidade para desarrollarse e que non é ningún legado, é un terreo que teñen que poñer a funcionar e non utilizalo, por certo, de escombreira do Concello de Poio. Sí, a ver, o Partido Popular fai trampa. Reducir a xornada laboral, mellorar os dereitos laborales non é eliminar servizos, non é pechar centros de saúde. De feito, hai áreas sanitarias que optaron por outras opcións. Reestruturar e facer e manter o servizo, manter os horarios. Aquí optaron por pechar. Por lo tanto, non fagan trampa. E logo teñen esta tendencia a responsabilizar os sanitarios das súas carencias. Os sanitarios teñen dereito a ter vacacións, teñen dereito a estar de baixa e a obligación dos sergas é restituir e sustituir esas vacantes. Por lo tanto, pasarlle a pelota aos facultativos, esta presión que fan sistemáticamente cada vez que hai un conflicto para que presionalos, para que o conflicto non salga e estén caladiños, é unha práctica moi habitual do Partido Popular, de pasarlle a responsabilidade aos facultativos. Con respecto aos terreos, os terreos foron os terreos que a Xunta quixo. Se lle deron 3 opcións e optaron por esta opción. Viñeron aquí os técnicos e dixeron que esa era óptima. Plantexaron que esa era a solución. Incluso en conversas, en reunións co propio conselleiro, se chegou á conclusión de que podía, como é unha infraestructura de interés xeral, facerse de maneira simultánea os accesos coa obra. Esta obra non necesita, non representa unha modificación do plan xeral, se pode facer de maneira simultánea. Se plantexou unha cuestión de accesos que temos aquí, con a rotonda da Coruxa, que dá acceso a ese equipamento. Alcalde, se fala por detrás me molesta. Coa rotonda da Coruxa dando acceso non só a ese equipamento, senón a todo Campelo. O que teñen que preguntar vostedes por que non queren que o centro de saúde se ubique en Campelo. Teñen outros intereses, teñen cal é a razón. Entón, bueno, o que fan é botar balóns fora, o que fan é recoñecer que non moveron ficha nestos 3 anos, porque se realmente non lle gusta ese terreno, podían ter unha alternativa, xa pasaron 3 anos, ou poderon reunir as condicións para que ese terreno que está perfectamente ubicado donde a Xunta quixo que se ubicara, porque tamén se lle plantexou donde está o actual Lidl, e optaron por esta opción. Están os medios de comunicación, viñeron os técnicos aquí a validar esa opción. Por lo tanto, temos un problema coa sanidade, un problema que o Partido Popular é incapaz de resolver. Non é que sexa incapaz de resolvelo, é que teñen outras prioridades. O Partido Popular aboga por outro sistema sanitario, un sistema sanitario privado, e foi sistemáticamente privatizando os servizos hasta chegar a generar un cascarón privado donde o único público son os médicos, que é o caso do Cunqueiro, cun sobrecostes inasumibles. Ese é o modelo do Partido Popular, unha sanidade privada, unha sanidade de segunda, porque teñen a necesidade de facer desto que é un servizo, de facer un negocio. E o problema o vemos, que se van dando pasos sistemáticos na degradación. Logo, outro argumento que utiliza o Partido Popular, que é moi habitual, é dicir, que, claro, o goberno central, que non ten competencia ningunha en sanidade, que a competencia é meramente autonómica, en caso de pandemias, si ten competencia, donde dicen que o goberno non nos habilitan MIRs para poder ter médicos. Pois é mentira. Ese argumento, que o vai a utilizar despois para que non teña réplica,
No ano 2026 quedaron vacantes 30 plazas. No ano 24 quedaron vacantes 63 plazas. No 23, 39 e no 22, 39 plazas vacantes desos 1000 que din que o goberno non lle dá. E sabe que a comunidade galega é a terceira que menos capacidade ten de incorporar médicos. Precisamente polas condicións laborales que ten a sanidade en Galicia. É a terceira comunidade peor en todo o Estado a hora de captar médicos MIR. Polo tanto, teñen un problema en cuanto a sanidade, non é un problema de médicos, é un problema de modelo. É un problema de que vostedes apostan por un modelo privado. E a degradación é máis que evidente e calquer veciño o pode ver. Creo, señora Caldas, que traballar pola sanidade sexa facer afirmacións falsas ou alarmantes que molestan aos propios facultativos e que eles se ven obligados a desmentir, que despois xera unha crispación contra os propios facultativos e o propio persoal sanitario. Non creo que traballar pola sanidade sexa renegar dun acordo co persoal sanitario para mellorar a súa xornada laboral. É que este equipo de goberno non pensa que sexa así. Non pensamos que traballar pola sanidade sexa falar mal dos nosos profesionais ou soltar bulos como cando dixeron que íamos pechar o centro o consultorio de Raxó, cando a realidade foi que fixemos o maior investimento da súa historia. E non creo que traballar pola sanidade sexa comprar uns terreos claramente inapropiados para un centro de saúde. E si, foi o propio Sergas que lles dixo, cando visitou os terreos, que así como estaban non se podería facer o centro de saúde. Tiña que haber unhas actuacións moi importantes que ainda estamos esperando que nos proporcione o señor Agís esa empresa que realizaría os accesos por 500.000 euros. A ver, díganos onde está, porque, en fin, aquí o importante é que caladiño ten que estar o Partido Socialista, sabe, señora Agís? Porque o principal problema é que o malestar do persoal sanitario débese a que o Goberno Central non nos recibe. A ministra de Sanidade non recibe os facultativos. As protestas non son contra Poio, non son contra Galicia. Non, son contra o Goberno Central. E eles non teñen a decencia de recibir o persoal sanitario e as persoas que van na súa representación. Polo tanto, traballar na sanidade e remar todos na mesma dirección, conscientes de que temos o mellor sistema sanitario de España, aínda que, como é lóxico, ten carencias e necesidades, por suposto, e problemas como é a falta de médicos, agravado, insisto, polas políticas do Goberno Central, e insisto, como día responsable da área no Concello, a compañera Tamara, que en Poio temos todas as prazas médicas cubertas, algo moi importante, e o que quero que saiban é que nós non temos ningún problema en seguir traballando para facer realidade a mellor sanidade que vivimos no noso Concello. Sí, ríase, porque vostedes poden seguir, porque saben, están seguros de que o faremos. E non se preocupe, que así seguiremos traballando para facelo realidade. Gracias. Ben, ten para pechar a palabra a portavoz Nomenega. Mire, facer política tampouco é enredar, estarlle dando a volta ás cousas, buscando a maneira de, digamos, de que nos agora facemos unha protesta e resulta que estamos protestando polas persoas que exercen a sanidade pública, pero que non son os culpables, os facultativos do que está sucedendo na sanidade pública. E se se enfadan, o sinto, eu vou a seguir defendendo o acceso á sanidade pública, vou a seguir defendendo aqueles facultativos que se enfadan porque defendamos o dereito e o acceso a unha sanidade pública, vamos a seguir defendendo aqueles facultativos que non se enfadan
cando defendemos o acceso a unha sanidade pública e vamos a seguir defendendo os profesionales da saúde pública porque entendemos que o problema non está nas persoas que traballan ni nos facultativos ni no personal. O problema é estructural. Hai un problema na xestión, hai un problema na falta de personal, na falta de recursos en como se está plantexando a sanidade pública. Creo que apuntaba tamén o portavoz do Partido Socialista que vamos cara a un sistema privado. Por qué? Porque antes podíamos ter acceso á sanidade pública e podíamos resolver os nosos problemas de saúde de maneira rápida. Agora, as listas de agarda, os colapsos e os atascos que temos na sanidade pública obríganos aqueles que poden a ter que acceder a unha sanidade privada para poder resolver os nosos problemas de saúde. E iso é precisamente o que non queremos e o que imos seguir defendendo. A respecto dos accesos e dos terreos de Campelo. Bueno, para vostede non serán os terreos idóneos para un centro de saúde. Para o Bloque Nacionalista Galego, sí. Si son uns terreos adecuados para un centro de saúde. Si creemos que se poden facer uns accesos que den acceso a un centro de saúde, que melloren os accesos a Campelo, e creemos que é un proxecto que é viable, que é posible e que hai que ter ambición para leválo a cabo, pero sobre todo tamén hai que creer nas posibilidades do lugar. E nós vamos a seguir defendendo que se desarrolle ese centro de saúde na Canteira da Graña, que se desarrolle na parroquia de San Xoán, que se desarrolle no lugar onde se mercaron os terreos e tamén, e yo dixen antes, entendemos que se hai accesos para que pasen os camións que van á nave de Valoriza, tamén hai acceso para que pasen os coches das persoas que imos utilizar, coches e todo tipo de vehículos, porque coches xa pasan, para poder utilizar o centro de saúde. Entón, non nos vai a convencer, o imos seguir defendendo e imos seguir traéndollo sempre que poidamos en cada pleno. Votamos. Votos a favor. Abstencións? Ben, unha vez rematado o debate, simplemente quería facer dous apuntes. Aquí se falou que cando aquí o que se traían era queixas dos veciños e dos pacientes. É dicir, eu creo que a queixa máis recurrente que hai nos últimos meses, seguramente a todos nos toca na familia ou veciños ou demais, e escoitamos moitas veces que houve moita xente que estando incluso no propio quirófano, chegar, en este caso, para estar convocados para facer unha operación e chegar e o anestesista dicir que nos opera, ou que non lle ponga anestesia para facer a operación. E isto hai que deixalo claro, por eso eu quero que quede claro. Cando sucede isto, que os veciños teñan claro que estas protestas que están sucedendo por parte dos médicos e dos facultativos non son contra a Xunta de Galicia ni contra a Consellería, son contra o Goberno de Estado e contra a Ministra de Sanidade, que a día de hoxe non se digna a recibilos. Logo, iso que quede ben clariño, é dicir, hoxe en día, a Xunta de Galicia chegou a un acordo con todos os facultativos, se incrementaron o número de horas extras para poder facer operacións e para poder solventar listas da garda, operacións que existían, en este caso, que non se estaban realizando, e resulta que unha vez intentado, se chegou a un acordo para intentar solucionar todo isto, resulta que agora o problema que se están encontrando é que non están operando a centos de pacientes porque existe unha folga contra o Estado, contra o Goberno do Estado porque non recibe, porque non se escoita e contra unha ministra que se nega a reunirse con eles. Esa é a realidade. As folgas que está vendo nos centros de saúde, para que quede claro, e nos hospitais non están sendo contra a Xunta de Galicia, están sendo contra o Goberno do Estado, que votei non falta en esta moción. E despois, os facultativos, os profesionais que se traballan no noso Concello, non están enfadados porque nós aquí demandemos máis médicos, nin que queramos un novo centro de saúde, non, están enfadados polas afirmacións falsas que se fixeron aquí, só por eso. E así nos los trasladan para que se comentaran neste pleno. Logo, hai afirmacións que son falsas. É dicir, vostede fala por que lle din os pacientes e nós o que fixemos foi contrastar a información e nós, de momento, vamos a creer tanto a coordinadora como os médicos. E nos din que foi algo puntual por unhas horas de formación que tuvo que ir esa pediatra. É tan respetuoso que usted lle dé veracidade a ese paciente que lle dixo a vostede que non había pediatras.
Vale, o que e din os nós veciños. estamos dando credibilidade á coordinadora e ás pediatras do Centro de Saúde que foron os que fixeron esa afirmación e os que nos trasladan que se dé traslado a este pleno ese malestar que existe por ese tipo de afirmacións. Moi ben. Pois Seguinte punto. seguimos mantendo. Moi ben. Punto 4, 5484, expediente 1598/2026, moción do PSDG-PSOE para exixir a mellora urxente do transporte público en Pollo e a posta en marcha dun servicio real entre parroquias. Hai que votar primeiro urxencia, non? Sí. Ratificación no orden do día, estamos de acordo todos, me parece? Sí. Vale, e pasamos a debate. Ten a palabra o portavoz do Partido Socialista como promotor da moción. Alcalde, de que peche a Nafans o sábado, de eso non di nada, non? Eso non é o tema. Bueno, Estuvo xa no debate, vamos hai a... un norma hacia toda Galicia, é dicir, que están os sindicatos e os facultativos, é dicir, oxalá que este aberto, é dicir, oxalá que se abra. Eso demostra o que lle preocupa. Vamos á moción sobre o transporte eu público. non sei se vostede é usuario de Nafans, eu non sei se vostede ten seguro privado ou público, eu son usuario de Nafans. Eu tamén, sí. Bueno, pois logo xa sabe. Moción do transporte público. Bueno, xa veu aquí este tema en moitas ocasións. Temos un servizo de transporte público lamentable. É unha competencia exclusiva da Xunta de Galicia. Vostede acabará votándolle seguro a culpa ao Goberno Central e a Sánchez, pero é unha competencia exclusiva da Xunta de Galicia. Agora que chega o verán, veremos como, efectivamente, como o problema se agrava, porque os poucos frecuencias que hai irán cheas, os propios usuarios pararán autobuses indignados polo servicio tan lamentable que hai, e veremos como algo que en cualquier comunidade autónoma, en calquer cidade, en calquer entorno turístico funciona a las mil maravillas, vemos como aquí, ano tras ano, cada vez o sistema de transportes é máis funciona peor e máis deficitario. Bueno, o motivo desta moción é precisamente solicitar máis frecuencias, solicitar máis rutas, porque se foron perdendo ano a ano as rutas que daban servicio ás parroquias e aos entornos, aos núcleos de poboación deste concello, deixando a poboación completamente desasistida. A nadie se lle ocurre, por suposto, a ningún veciño utilizar o transporte público porque non podes fiarte, porque as frecuencias son como son e moitas veces pois nin o propio autobús chega. Polo tanto, temos un problema de credibilidade do sistema, de funcionamento do sistema, pero a maiores temos asociado e que a Xunta, cando licita estas frecuencias, pois o fai de maneira irregular, como a Xusticia ven a contrastar, de tal maneira que as frecuencias ao final quedan sin contrato público, polo tanto, queda a expensas do que Monbus queira facer, como é a situación actual, onde moitas frecuencias foron anuladas a través de procesos judiciais e o servizo é o que é. A maiores, estos días tuvemos coñecemento, bueno, xa hai un mes e pico, de que hai determinados concellos que utilizan un sistema de transportes que lles permite desde dos seus concellos acceder ao Hospital de Montecelo. É un acordo que puxo en marcha a Diputación de Pontevedra con fondos do Goberno de España para que 3 concellos poidan dispoñer deste sistema de transportes que descubrimos que Pollo non integra, non forma parte deste grupo de concellos. Por lo tanto, instamos ao alcalde a que negocie coa Diputación para que implementen tamén esta ruta, este servicio. Creo que dá servicio a Portas, a Cerdedo e a Moraña, que son 3 concellos do Partido Popular. Creemos que sería interesante que Pollo integrara tamén ese servicio, porque lle daría a xente maior, ademais no contexto do que estábamos a falar antes dun sistema sanitario en Pollo tan lamentable, pois polo menos a nosa veciñanza tería a oportunidade de optar a servicios de urxencia e optar a acceso ao propio hospital. Coa dificultade, ademais, que ten o hospital, o aparcamento e demais. E a maiores tamén queríamos reclamar ao Concello que puxera en marcha aquelo que prometeu, é dicir, unha competencia que depende do Partido Popular. Vostede dixo que iba a implementar un sistema de transportes entre as diferentes parroquias, pero todo quedou de momento en propaganda e non se materializou
proposta que vostede fixo, esa promesa que vostede fixo en período electoral, é que, de momento, nada se sabe dela. Por lo tanto, o motivo desta moción é para reclamar un servizo de transportes digno, un servizo nun contexto turístico donde un servizo de transportes é fundamental para que genere unha mobilidade razonable, ademais nunha PO 308 saturada, que cando chega o verán hai enormes caravanas porque hai unha densidade de tráfico enorme que supera os 20.000 vehículos, e o que pedimos é mellorar as frecuencias e horarios, revisar as liñas que afectan a apoio, ampliándoas, crear un servizo real entre parroquias, que é o que prometeu vostede, garantir as conexións con Pontevedra e o Hospital de Montecelo, que este programa da Diputación en colaboración ou financiado en parte polo Ministerio de Transportes, presentar un calendario claro, é dicir, que se respeten os horarios e as frecuencias que están publicitadas, e definir rutas separadas claras. Dentro do Partido Popular se había proposto ese plan metropolitano, donde aquí no pleno se aprobou facer incluso o Concello achegas á Xunta de Galicia, é dicir, que o Concello, a pesar de non ser unha competencia municipal, poñer unha aportación económica para mellorar o servizo de transportes de Pollo, se aprobou en pleno e nunca se puxo en marcha. Por lo tanto, que vostede, alcalde, reclame a Xunta un servizo razonable para o noso municipio. Moitas gracias. Ten a palabra a portavoz do BNG. Sí, grazas. Bueno, dentro do BNG queremos amosar a nosa conformidade coa moción. Estamos de acordo cos puntos que se traen e imos a votar a favor. Queríamos tamén falar e poñer en coñecemento que durante todo este tempo as diferentes denuncias que se viñeron facendo a respecto do plan de transporte, neste caso da Xunta de Galiza, o fixemos polas supresións de itinerarios e plazas. Se denunciou aquí en diversas ocasións un problema coa empresa adxudicataria, neste caso co Monbus, co problema que se daba co alumnado de bacharelato do Concello de Poio, que non podía acceder a ese transporte integrado, producíndose unha serie de incidencias que se deron boa conta. Se instaron tamén a Xunta en moitas ocasións para que puxera solución. De todos é coñecido o problema que temos do transporte, a falta de frecuencias, a falta de conectividade. É certo que a veces centrámonos en que se melloren as frecuencias cando estamos en etapa estival, pero a mellora de frecuencias é necesario que se dé ao longo de todo o ano, pois para que as persoas poidan desplazarse non soamente no noso municipio, sino tamén fora del. A respecto de como ainda non fixo a intervención o Partido Popular, é certo que existen afirmacións na prensa que o alcalde dixo que iba a poñer unha liña que iba a conectar as diferentes parroquias, que ademais esa liña iba a formar parte do transporte público. Gustaríame que nos lo explicara mellor, porque é curioso que si actualmente o transporte público que temos carece de infraestructura, carece de recursos, cada vez temos menos frecuencias, está peor conectado e cada vez, ademais, suma máis denuncias. Como se vai a integrar precisamente o plan que vostedes teñen de transporte para ese municipio dentro de ese transporte público? Entonces, sería tamén importante coñecer cal é o plan de mobilidade ou que plan teñen a respecto de mellorar ese transporte dentro do noso concello. Ese transporte, cando digo ese transporte, refírome ao transporte público. Grazas, alcalde. En primeiro lugar, quería ler o título da moción do Grupo Municipal Socialista para exixir a mellora urxente do transporte público en Poio e a posta en marcha dun servizo real entre parroquias. Señora Gis, chegan tarde. Sinto decirlo, pero chegan tarde.
Está aprobado o convenio, a partida aprobada nos presupostos que vostedes votaron en contra, por certo. Entón, esta é a raíña das mocións oportunistas que vostedes teñen presentado neste Concello. A raíña. Esta supérase. Porque quero recordar que presentaron vostedes esta moción por urxencia no pleno pasado, 2 días antes da firma do convenio por parte do alcalde, co conselleiro Diego Calvo, para a posta en marcha do servizo de transporte de interese municipal de Poio, ou que o mesmo, a liña de transporte entre as parroquias que entrará en funcionamento no mes de agosto. Ou sexa, o servizo comprometido por nós, anunciado, exacto. No que xa se fixo o traballo e finalmente, cando saben vostedes que o día seguinte ou os 2 días vai se ratificar, pois a firmar ese convenio presentan esta moción por urxencia. Vamos a ver, a única urxencia era a súa, señora Gis, pois para sacar o tema, para que pareza que fan vostedes algo para deslucir, para embarrar o acordo que estaban a piques de firmar. Sinceramente, señora Gis, xa se pasa de oportunista. Isto xa raya a desesperación. É que non estamos xa acostumados a súas, a súa forma de facer política, pero que isto xa é inédito. Entón, digamos que hai unha mala noticia para os veciños e unha boa. A mala é que Poio segue a ter unha oposición así, deste xeito, irresponsable, incoherente, que non hai máis que ver a súa actividade nos medios, nas redes, neste pleno. E a boa noticia é que Poio segue tendo un goberno que cumpre os compromisos, os seus compromisos, e como xa dixen antes, así está asinado o convenio coa Consellería dende hai un mes. E a partir de agosto entrará en servizo as novas liñas de transporte público de ámbito municipal para mellorar a mobilidade da veciñanza de Poio e conectar as parroquias e complementar os servizos de transporte público intermunicipais. E así estas liñas piloto nun primeiro momento operarán, como xa está remitido e anunciado por parte da Consellería, por parte do Concello, operarán entre as 9:40 entre a Porta da Barca e o Mosteiro en ida e noutro sentido ás 12:40 e ás 10:30 dentro do Alto da Granxa ao Mosteiro e ás 10:30 de ida e a 1:30 de volta, con horarios adaptados para o verán. É importante sinalar, ademais, que se van a aplicar estes servizos as tarifas e os beneficios que xa aplica a Xunta na Rede Galega de Transporte, é dicir, será gratuito para os menores de 21 anos e para os maiores de 65 anos. A min é importante recalcar que pareceme incrible, señora Gis, que vostede sexa, despois de escoitalo, que vostede sexa deputado, porque que me diga que incorporen apoio neste plan, que vostede na Deputación a que se dedica? É que de verdade, o sea, non entendemos ben como pode decir eso, porque os concellos xa están establecidos, os concellos que participan nese programa, e Poio non está incluído na rede rural. Non sei se o goberno central terá algo que ver, véase vostede, documéntese, por favor. É dicir, que saiba que nós facemos e cumprimos o que nos comprometemos. E se non lle gusta, se quere que sexa de outra maneira, se vai ao Mosteiro, tivo 28 anos para facer o que lle parecía mellor, e non fixo nada, señora Gis, non fixo nada. Que nos ven a dicir agora que fagamos isto, que fagamos o outro? Pero, por favor, vamos a ver, é que nós o que temos que facer é arranxar o que vostedes non fixeron e, ainda por riba, cumplir o noso programa electoral. E agora ven e di que quere que vaya ao Montecelo. Bueno, pois mire vostede, fixera vostede que non fixo nada. Ben, entón, o importante é que imos mellorar a mobilidade, a economía, a vida da veciñanza. Iso é importante, colaborando coas administracións, conseguindo servizos, infraestructuras pioneiras, investimentos récords, señora Gis, en definitiva,
seguimos facendo todo aquilo ao que nos comprometemos e que vostedes non foron capaces de facer en 28 anos. Grazas. Moi ben, ten a palabra o portavoz do Partido Socialista. Bueno, a min chamoume Diego Calvo para decirme que iba a firmar o convenio, entón decidín presentar a moción. Chamaronme da Xunta. Vostedes viven nunha realidade paralela evidente, porque claro, Pollo está mejor que nunca. Vostedes viven completamente... Alcalde, defenda vostede a moción, quer dizer, non pode estar por detrás continuamente falando. Vale, respete o interlocutor. Eu non interrumpín a vostede. Sí. Decir, eu non interrumpín, pero si quere pode ver o vídeo e pode ver os seus compañeiros que cada un intercambia opinións ou ideas, decir, eu creo que non interrumpín. Bueno, pues perdón, a ver, baixarei o tono. Está ben que falas, pero moi baixo. Disculpe usted, igual ten... Sí, claro. Continúa, por favor. Podo continuar? Vale, máis alá da propaganda, estamos acostumbrados a que haya moita propaganda, que non se materializa na realidade. Entón, bueno, pues isto é moi habitual, que vostedes fan promesas e fan promesas, e presentamos a moción, e logo fan un acto propagandístico de firma, esperemos que se materialice. O que me gustaría saber é que van a facer co transporte regular, e a ruta de Montecelo. Di a señora Cochón que claro, que non é posible que porque Pollo non está, claro, o problema é que non está Pollo, claro, ese é o problema, e ademais cumple con todos os requisitos, é dicir, Pollo fai uso de Montecelo e é un concello do PP, que é outro requisito obligatorio, polo tanto non se entende que Pollo non este aí, e logo di que vai traer unha ruta desde a Granxa hasta o Concello. No, Mosteiro aquí. Hasta o Mosteiro. Para que o veñan a ver a vostede. Como é o tema? Home, non chega esta barca. Sería interesante que chegara esta barca, porque a xente, se ten que ir a Pontevedra, pois sería interesante. O tema é que para vir o Concello, entendo, vale? En calquer caso, espero que se poña en funcionamento. Entón, a cuestión é que vostede fala de 28 anos, e a realidade é que en 28 anos se fixeron moitísimas cousas. E aquí eu non estuve en 28 anos, e nadie dos que está aquí estuvo 28 anos. Pero sí, durante 28 anos hubo un alcalde, que non fun eu, ni nadie dos que está aquí, que o votaron sistemáticamente en moitos momentos con maioría absoluta. Supoño que os veciños non serían tan tontos de votarlo por non facer nada. Porque un latiguillo que teñen, ridículo, que non conduce a nada, é dicir, é unha falta de respeto aos veciños. Hubo un alcalde ao que o votaron de maneira sistemática. Eu aquí nunca estuve en 24 anos, estuve o tempo que estuve e fixen, de momento, bastante máis que vostedes. Que de momento, porque claro, salen publicitando o Lidl, pero resulta que expulsaron a patadas a Freud. As competencias súas só fixeron poñer pau nas rodas, como o tema da depuradora, que tuvo que vir o Goberno de España a resolvelo. E así con absolutamente todo. Vostedes publicitan nesa propaganda na que están inmersos, pois facer un parque infantil e o fan nunha obra que valeu millóns de euros de miles de metros cuadrados que fixo o goberno anterior, ese que vostede denigra, non? E o fai sistemáticamente. E logo o caso do polígono é tamén propaganda que non se materializa, porque o bloquearon vostedes durante moitas ocasións, o intentaron facer ou publicitaban en período electoral de o que iban a facer, pero a realidade é que despois de 20 anos sigue sin facer, cando é competencia do Partido Popular, da Xunta de Galicia. Ese é o problema. Todo o que de falta en Pollo depende da Xunta de Galicia. Ese é o gran problema. O problema é o déficit que ten a Xunta de Galicia con este municipio, que o estuvo toreando durante moitos anos, a diferencia do que pasou con Meaño ou o que pasou con Sanxenxo, por exemplo. Calquer persona que teña ollos o ve. E con respecto ao transporte público que afecta a todos os concellos da contorna, é unha absoluta vergonza que Pollo non poida contar cun transporte público razonable. É unha verdadeira vergonza, porque ano a ano se degrada máis, e se degrada por aspectos como é licitar como un bus por a corrupción asociada ao Partido Popular, que as propia xudicatura e os propios xuíces puxeron negro sobre blanco en moitas ocasións. E iso vai en detrimento dun servicio esencial. E no caso de Pollo é tan lamentable, é tan
desproporcionado. Solo un paréntesis. A decir, eu non sei se é o mellor momento cando fala da corrupción do Partido Popular despois do que está sufrindo o seu partido, simplemente eso. Sí, mira. Simplemente Sí. eso. Simplemente. Acaba de salir a sentencia da Gürtel e da Kitchen, Sí, sí. A sentencia da Kitchen sale onte, Simplemente. Sí? Entón, o que quero decir, se van a facer algo, fágano, que espero que non quede en propaganda, e logo hai un problema do servizo regular. E hai algo que nos chama a atención, é que se poña en marcha en algúns concellos un servizo para un autobús que vai a Montecelo, e nos chama a atención que Pollo non entra aí, porque, insisto, cumpre os requisitos, que é ser do Partido Popular. Non me extraña que vostede perderon a subvención de máis dun millón de euros. É dicir, un dos requisitos que cumple... Sí, pero é verdade, é verdade. Minta que lle fastidie, pero é verdade. Sí, mentiroso está aí. É un mentiroso. E aprobou na súa... Estando vostede no pleno incluso, é dicir, non hai ningún problema. Pero eu creo que debería saber incluso o índice de población que ten Moraña, que ten Campo Lameiro, para poder acceder a esa línea de fondos. É dicir, eu, a ver, non vou a ser eu quen lle vai a dar a vostede clases ni explicacións, pero a veces hai que ler un pouco os proxectos e os plans, e Pollo xa nunca podría entrar nese programa de servicio, porque primeiro somos un concello que temos, por sorte, preto de 18.000 habitantes. Logo, eu invitaría a ler un pouquiño, esa sabe cal é o motivo desa línea de transporte e a que hai que acollerse. Ten a palabra a portavoz do BNG. Sí, moi brevemente. Nos queríamos saber, cando vostede falaba, a portavoz do Partido Popular, falaba xa, creo que me pareceu escoitar, da PO 308, a Granxa Mosteiro, pero a respecto do que actualmente hai, que líneas se van a implementar? É dicir, que novas líneas se van a crear entre parroquias? Como futura usuaria, moitas das persoas que seguramente están escoitando, que queremos ter máis frecuencia de autobuses, o que queremos saber é que líneas van a incrementarse, cal vai a ser a ruta. Vostedes falan de un plan, pero a min gustaríame pois que detallara un pouco máis cales van a ser esas rutas que se van a implementar. E churros. Chocolate e churros. máis que nada, só levo un minuto e dous, para un minuto máis na miña intervención. Simplemente o digo porque precisamente estamos debatindo unha moción, estamos falando do transporte de pollo, vostede está facendo mención en que van a cumplir, que hai un proxecto, entonces claro, eu pregúntolle, vale, todo moi ben, pero cales van a ser esas líneas que se van a implementar entre as parroquias? Sí, rematou a intervención. Non, eu rematei xa. Gracias. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Os motivos polos que imos votar que non esta moción é porque traen varios puntos. Un deles pedindo que amosemos un convenio que xa está firmado, o sea, que pode ser sen ningún problema. Outro, preguntando as rutas, eu contestolle tanto a señora Caldas como a señora Gis, xa se don os dous por contestados. Poden consultar as rutas en bus.gan. Aí teñen todas as rutas. Aí teñen toda a información. Entón, outro punto é pedindo un convenio coa Deputación ao que o Goberno Central impide que acceda o noso Concello. Pollo non cumpre, señora Gis, non sabe do que fala, é vostede diputado. Xa deixamos a un lado que fale vostede dende o Partido Socialista de corrupción, por favor. Bueno, eso vamos a deixalo. Pero, sobre todo, estamos nunha moción que, insisto, oportunista e incoherente. É presentar unha moción para que cumpramos o noso programa electoral máis rápido. É que é como absurdo. Para rebaixar os impostos, para baixar do OIBI de 0,47 ao 0,43, xa o fixemos. Para avanzar na tramitación da piscina municipal, estamos facendo. Para continuar o trámite do polígono de Fraga Moreira, nunca tan avanzado estivo, jamás. Ou para facer un novo contrato de auga, é que hai que ter valor, quero dicir, gustaríame trasladarlles unha reflexión para que entendan vostedes
a diferencia que hai entre vostedes e nós, non? Nós, cando estábamos aí nesa bancada, presentábamos un programa, unhas propostas, uns proxectos que os veciños coñecían e que apoiaron, non? Presentamos mocións como oposición e agora exemplos temos que bonificamos o IBI, que o fixemos en canto chegamos ao goberno, prometímolo, pedímolo aí e fixémolo aquí, vale? É dicir, continuidade, é dicir, coherencia, vale? Agora, vostedes veñen aquí con mocións como esta e din que podedes poñer un transporte, pero exactamente o que faríamos nós é esta outra historia. É que de sentido común a resposta que lle vou a dar? É que de sentido común? Tivo vostede tempo para facer o transporte como vostede quixera e non fixeron nada. Pero que nos está contando, señora Gis? Sinto moito, por favor, sinto moito. Están vostedes inhabilitados para traer propostas como estas a este pleno. Porque tiveron vostedes 28 anos para facela e non fixeron nada. Ninguna soa proposta, nin media, nada. E aquí hai un goberno liderado por Ángel Moldes que está a facer o que nos comprometemos e o que vostedes non fixeron. E no primeiro mandato, señora Gis, eu entendo que é difícil de dixerir, entendo, non? Algúnas cousas pois facémolas inmediatamente, outras requiren máis trámite, máis tempo, pero o traballo está aí, o noso traballo está aí, non é que estivemos, non, está aí. Entón, este goberno leva executado máis do 90% do noso programa electoral executado, cumprido, señora Gis. Esa é a realidade, incluído este servizo de transporte público de ámbito municipal que ponemos en marcha no mes de agosto, xa lle digo, bus.gal, busque. Entón, na mobilidade, pois moitas máis actuacións, como na Avenida da Barca, nas sendas, na PO 308, na PO 303, en Casalvito, na Saara, infinidade de camiños, de estradas a contorno do centro comercial. Pois exactamente levamos investimentos de cerca de 70 millóns de euros, unha cifra moi superior aos gobernos anteriores. Esa é a realidade. Pero tamén noutros ámbitos, espacios públicos e infraestructuras, o novo contrato da auga que tanto estamos traballando, o saneamento, o centro de día de Campelo, os avances nos equipamentos deportivos, nos parques, quero dicir, sí, co botón contra, por suposto, grazas por apuntar, alcalde, o avance no polígono de Fraga Moreira, en definitiva, é unha política eficaz, útil, capaz de baixar impostos aos veciños e reducir a débeda e aumentar o emprego e a actividade económica. Entendo que coste dixerilo, non veñan aquí a destruir, a enganar con, non sei, que vai o autobús a Montecelo. Bueno, pois sintolle que non funciona. Nós imos seguir traballando, tal e como nos encomendaron a tarea aos veciños, dende o noso goberno pedimoslle, por favor, encarecidamente, que se non nos van a axudar, polo menos non estorben. Grazas. Canta propaganda, Dios mío. Sí. Madre mía. Sí. Di vostede que vostedes non o fixeron. O convenio con quen o firmou coa Xunta, non? É unha competencia da Xunta. Se dependera do Concello estaría feito. O problema é que vostedes someteron a Pollo, extorsionaron os veciños de Pollo, vostedes tiñan atenazados as inversións en Pollo e agora, entendes, se erigen como héroes, cando deberían ser penalizados por esa infamia que cometeron con Pollo, paralizando proxectos estratégicos e condicionando a vida da veciñanza de Pollo. Iso que é lamentable, que competencias da Xunta de Galicia as bloquearan perxudicando os intereses económicos do noso municipio, os servicios do noso municipio. E o que fixeron coa depuradora e con Fraga Moreira non ten un pase, da que son cómplices vostedes, señora Rocío e o señor Moldes. Con respecto a que se perdeu un proxecto, mire, eu conseguín 11 proxectos de fondos europeos. Vostede non perdeu un peso. Sabe por qué? Porque non tramitou un solo euro. Ese é o seu problema. A vostede lle quitan a Xunta e non fai absolutamente nada. Porque é incapaz de conseguir fondos. Incapaz. E agora me gustaría saber, isto se inicia en agosto, esperemos que sexa certo. E cando remata? Que para sempre, me gustaría que respondera. É hasta as eleccións, é para sempre, é unha actuación no verán, como vai a ser. E logo di que teñen un convenio que firmaron. Por que o convenio non veu a pleno?
por que non dá conta do convenio? Oxe, aquí veu un solo punto. Se o BNG non presenta unha moción e o Partido Socialista non presenta unha moción, o único punto que se debate é unha modificación de crédito. Por lo tanto, por que non trae o convenio? Será que era un acto propagandístico? Era un acto de propaganda? Como todo o que fan. E logo prometen e prometen e prometen. As sendas, a que está feita non é mérito seu. O que sí é mérito seu bloquear a senda de Combarro a Covelo, que a bloquearon para facer o da Barca. E logo xa non falemos do complexo deportivo da Seca, que era unha absoluta mentira. Nada, eu simplemente por apuntar. Como ben di vostede, os puntos, que só hai dous, que eran todos Partido Socialista e BNG, podemos traer un a maiores, que é un procedimento que temos dun contencioso administrativo, donde, gracias a unha boa xestión súa, vamos a ter que pagar, me parece que 10.000 euros. Podíamolo traer a pleno tamén, porque así se lle quedaba un pleno redondo. Sí, pode verlo perfectamente, incluso lle vai a sonar os nombres. Ben, votamos. Votos a favor da moción? Votos en contra? Ben, pasamos a... Actividades de control. Sí. Damos conta do estado de execución dos acordos que nos preceden e máis dos decretos da alcaldía. Un comentario, algo? Eu non era concelleiro. Pois preguntas. Ben, preguntas? Sí. Boa tarde. Eu quería facerlle unha pregunta á Concelleira de Urbanismo. Observamos no portal de transparencia do Concello a publicación do DOGA do 1 de xullo sobre o acordo de estudo medioambiental dunha línea de alta tensión que vai cruzar dende Barro ata Vilalonga. E gustaríamos saber se o Concello informou a quen poida estar afectado, da forma de presentar alegacións, de como se debe facer o mecanismo, ou simplemente dedicouse a publicalo no portal de transparencia, porque creemos que pode ter vinculación co parque eólico do Monte Castrobe. Hai unha publicación no DOGA do 1 de xuño onde se fala dun estudio medioambiental para unha línea de alta tensión que vai cruzar dende Barro ata Vilalonga. Concretamente no Concello de Pollo van ser uns 12 kilómetros aéreos que van cruzar todo o Concello ata chegar a Meaño, onde se volve soterrar e sale en Vilalonga, e no Concello de Barro vai soterrado, volve a ir e vai de forma aérea por todo o Concello de Pollo. Entón, bueno, creemos que pode ter relación co parque eólico e gustaríamos saber se o Concello puido facer algún tipo de estudio sobre a formación ou informar ou simplemente publicou no portal de transparencia. Vamos a ver. Sabe vostede que os concellos cando fan modificacións teñen que comunicar aos concellos colindantes. Esa publicación da que me fala, fixo o Concello? É unha publicación do Concello? Publicación do DOGA no portal de transparencia do Concello de Pollo. Vale, publica o Concello, pero a publicación, o sea, a inscripción do DOGA fixo o Concello? No, eso é unha inscripción da Consellería de Medio Ambiente, pero entendemos que o Concello estará interesado porque lle afecta e que estudaría a situación, tendo en conta que acaba o período de alegacións pasado mañán. Bueno, pois reviso, non sei exactamente de que se trata. Vale, moitas gracias. Boas tardes a todos e a todas. Hoxe novamente traemos un rogo que sinceramente non nos gustaría traer a este pleno, porque a verdad que é bastante triste. Estamos bastante preocupados pola actitude deste goberno a prol da nosa lingua. Xa o truxemos noutras ocasións que está dentro das competencias deste Concello, pois traballar para incentivar e para coidar o noso idioma. Entonces,
estamos vendo detalles, pequenos detalles que dende o Concello non deberían ser, porque está na nosa man de todos nós, todos os que representamos aquí os nosos veciños, que se cumplan por unha parte o incentivo, como dixen antes, da nosa lingua, do noso idioma, e pola outra da ordenanza municipal que hai nestes momentos activa como para, xa que os veciños, tanto vostedes como nós, temos que cumprir as ordenanzas, pois que menos que o goberno tamén o faga. Entonces, vou a dar 3 pequenos exemplos que nos teñan preocupados, porque nesas cousas é onde se ve o cariño e as ganas de facer as cousas e o compromiso das persoas que estamos aquí representando. Un deles é un cartaz da última mostra de Pollo Mostra, na que di 10, 11 y, con Y, 12 de abril, Pollo Mostra, tercera feria multisectorial y del automóvil. Como organizador o Concello de Pollo. Entonces, este é un pequeno exemplo que, dada que tamén esa ordenanza municipal está vixente, non entendemos por que non se cuidan estes detalles. Entrega de uns galardóns no último certamen de Tapea Pollo. Neses delantales poñía delantal de honor Tapea Pollo 2026. E nestes últimos días, na rotonda do Remo, aquí abaixo, tamén atopamos uns carteliños que ponen prohibido fijar carteles en perfecto castellano. Entendemos que esos carteles están postos polo Concello, xa que, despois hai o logo do Concello tamén preto, e entonces, esa preocupación nosa xa está incrementando porque non entendemos que este goberno teña esa actitude e, polo tanto, traemos hoxe este rogo para que isto xa se tome un pouco en serio, que todos vostedes asuman os cargos que teñen e o que teñen que facer para cumplir e nas sillas nas que están e que esperemos que non se volva a repetir. Moitas gracias. Ben, puntualizar varias cousas. Primeiro, nos creemos na libertade de expresión de calquer veciño e cidadán deste Concello. Creo que o peor que lle podemos facer á lingua galega é obrigar a calquer persoa a utilizala, é dicir, é o peor, eu creo, estou convencido que é o peor que lle podemos facer. Dito isto, cando vostede di, isto ten un objetivo, é dicir, nós se queremos sancionar algún tipo de empresa, hai unha justificación que sufriu concellos como de Pontevedra, donde se unha sinal de prohibición non está nun idioma oficial, como pode ser neste caso, de momento eu estou orgulloso de ser galego e de ser español, se non está nese idioma, pode perfectamente alegar e non ter que pagar. Logo, nos encontramos que nesa rotonda están pegando cartéis desde feiras, en este caso, empresas internacionais, empresas de fora, e unha das disculpas perfectas sería que non entenderían o que é a prohibición por estar en un idioma, é dicir, logo, se se pon non é unha casualidade, se se pon é perfectamente, está estudiado o motivo de por qué. O mismo que sucedeu no aparcamento de Combarro, que este en castelán non é unha casualidade, é dicir, se pon porque hai usuarios, por sorte, que veñen de outras comunidades, de outros países, e nos temos a obriga a que entendan as indicacións. Se non, teñen a disculpa perfecta para non ser sancionados. Eu creo que o compromiso deste goberno coa lingua é indiscutible, nos seguiremos defendendo a nosa lingua, respetamos a súa opinión, claro está, pero entendemos tamén unha cousa, que debe de existir unha liberdade de expresión e cada cidadán se debe de expresar na lingua que máis cómodo se sinta e, sobre todo, creo que flaco favor lle facemos si pretendemos obrigar a que un cidadán ou impoñer un idioma. Creo que sería un mal camiño para todos. Eu creo perfectamente na democracia, me gusta e cando teño oportunidade me expreso en galego e así creo que a mellor fórmula que podemos facer é esa, é dicir, darlle a liberdade a toda a xente que se exprese no idioma que el quere. Pero o feito dese exemplo que poñía na glorieta non foi ni un error ni unha casualidade, está a propósito, igual que está o aparcadoiro de Combarro, que está en castelán, a propósito, para si ven outro usuario de outra comunidade que poida entender cal é a restricción ou cal é a prohibición. Pareceme xenial o seu discursito,
a prol da lingua, non yo compro, alcalde. Neste caso concreto, Non teño a venda tampouco. neste caso en concreto, porque eu non estou falando da liberdade de expresión de ningunha persoa. Estaba falando e puxen exemplos de mostras de traballos que se fan dende este Concello. E que hai unha ordenanza, ademais, aprobada en pleno, na que hai que respetar, ou deberían de respetar todas as persoas que están sentadas nesa bancada, para empezar. Entonces, me parece moi ben o seu discurso, pero non estamos falando de tema persoal, da lingua na que se teñen que expresar vostedes. Estamos falando, pois, de anuncios, de cartelería que sae desta casa. En este caso en concreto, bueno, tería que miralo, pero se podían poñer nos dous idiomas. No caso de Combarro, agradezo yo porque me olvidara dese tema, porque sangran los ojos de ver el aparcamiento en letras gigantes, y que se podía poñer perfectamente nos dous idiomas, incluso en tres, fíjese. Hasta se lle olvidou poñelo en inglés, porque poden vir visitantes de fora. Entonces, non poña nas miñas palabras, ainda non rematei, alcalde, non rematei. Eu amo o galego. Alcalde, non rematei. Pero non odio castelán. A mí non me sangran os ollos. Nin eu tampouco. Logo que non lle sangren os ollos. Me sangran os ollos porque ese cartaz o puxeron vostedes dende a institución. E aquí hai unhas normas que deberían seguirse. E hai un coidado polas nosas linguas que se debería ter e que non se está tendo. É o que eu viña a decir aquí. Non me estaba referindo a que vostedes teñan que hablar en un idioma como se falan en catalán. A mí dame igual. Nas súas casas, ou coas súas amigas, ou cos seus amigos. Pero aquí temos unha ordenanza que hai que respetar e unha cartelería que debería salir en galego, e o que vimos aquí a denunciar e que nos preocupa bastante o que se está facendo, que podían disimular un poquito. Gracias. Mire, non temos que disimular nada porque, repito, estamos orgullosos de ser galegos, pero a diferencia con vostedes é que non odiamos ser españois. Eu non odio o idioma de nadie. Non odio o idioma de nadie. Cando leo algo en castelán non me sangran os ollos. O territorio español está enriquecido porque, ademais de falar o castelán, fálanse outros idiomas. Por suerte, para todos nós. Entonces, gracias. Ben, eu tiña unha pregunta ao fío do que se falou na moción do transporte, porque quedeime coa dúbida, e aparte Rocío emplazoume a que consultase a páxina de bus.gal, e ali tiña a resposta á miña pregunta. A miña pregunta era cal eran as rutas que se iban a implementar nese novo plan de transporte. E vostede me emplaza. Bueno, pois eu vou a bus.gal e, como falamos de que o transporte vai a conectar parroquias e diferentes lugares do noso concello, pois Arén, Río Mouro, Vilariño, Pereiro, Castrove, Ucha, Nafáns, Fontenla, Muiño, Fraga Moreira, Arís, entre outros moitos exemplos. Por exemplo, non aparece ningunha ruta recollida. Entendo que son lugares que pertencen a diferentes parroquias, ademais lugares ubicados no rural que neste momento non teñen frecuencias ou teñen unha soa, e non atopo ningunha nova ruta das que vostede me fala. Si acontece e aparecen rutas que se desenvolven pola PO 308 en todos os diferentes puntos, que son as que están actualmente. Certo é que moitas non se están cumplindo, porque unha das demandas precisamente que temos é que se están anulando moitas das paradas da PO 308. Entón, ao fío de aproveitando que estamos en robos e preguntas, quería preguntarlle agora, xa que non estamos debatindo a moción do Partido Socialista, quería preguntarlle si me pode decir cales son as rutas que se van a implementar nese novo plan do transporte que vostedes din que van a levar a cabo no mes de agosto. ¿Contestas tú? No, contesta. Vamos a ver. Vale, é dicir, nos nesta ruta se falou no Consello de Participación Veciñal, é dicir, o
o transporte que vamos a implantar non é ningún segredo. Primeiro, levábamos o noso programa. Segundo, aparecía xa unha partida nos presupostos que aprobamos para este ano. E terceiro, foi algo que aquí no Consello de Participación Veciñal se falou claramente. É dicir, nos a prioridade desta línea é que faga servicio, sobre todo, naquelas zonas que non teñen ningunha soa línea e que non teñen ningún medio de transporte e que poidan sair, en este caso, e polo menos unha vez ao día das súas casas. Logo, vai a facer un percorrido polas zonas máis de interior, é dicir, desde a saída da Serpe, que non teñen ningún tipo de servicio, a parte alta de Chancelas, a parte alta de Samieira, Subiño, Sidrás, Pereiro, que están sin servicio, Esperón, Ucha, San Martiño, é dicir, podríamos seguir, é dicir, son dúas líneas, a outra será a zona do Bao, Lourido, Campelo, é dicir, cal é a intención clara? Sobre todo que esta línea interparroquial que teña e que dé servicio a aquelas zonas que non teñen ningunha soa línea, porque hai zonas no noso concello que sí teñen algún tipo de servicio e hai outras que non teñen ni unha soa línea. É dicir, logo, esa é a intención. Xa se advertiu desde un primeiro momento que os primeiros meses vai a ser da adaptación. É dicir, a idea é tamén que existe unha demanda real do servicio, no sentido de que se vai a implantar e vai a ser nos primeiros meses bastante flexible, no sentido de, se vemos unha zona donde se vai ubicar unha parada e resulta que, unha vez que se ponga en funcionamento, hai máis usuarios noutro punto, pois vai ser flexible a poder facer esa variación. Pero, sobre todo, esta línea, estas dúas líneas que se van a poñer en funcionamento, a prioridade vai ser dar servicio a aquelas zonas que non teñen ningún tipo de línea, ningún tipo de transporte, como pode ser a zona máis alta. Sí que é certo que despois no seu percorrido tamén van a pasar por zonas de interese xeral, como poden ser os centros de saúde, os centros de zonas comerciais, o entorno da Barca para aquelas persoas que queiran facer xestións na cidade. É dicir, pois a idea é facer eso, é dicir, que exista toda unha rede de transporte dentro do noso concello, sobre todo naquelas zonas que non teñen ningún tipo de transporte, e sabemos que cada vez máis hai moitas familias, moitas persoas que viven soas, que teñan a posibilidade de moverse das súas casas. Esa é a intención e a prioridade desta línea. Ben, eu como veciña de Poio pregunto, porque igual moita xente estará escoitando e querrá saber como pode acceder á información. De todas se claro, vai facer vostedes me emplazan a bus.gal e en bus.gal non teño a resposta que vostede di que eu iba a topar. Se vai facer unha presentación do que todo o servicio e demais. Entonces entendo que no mes de agosto lugares como os que acabo de nomear van a contar con un servizo. Desde a Serpe, imagines, un veciño que vive na Serpe que non teñen, decir, por desgracia, comunicarse, pois a parte alta de Raxó, decir, da parte alta da Serpe, que é a zona parte alta de Samieira, que non teñen servicio, do Pereiro, que fai moitos anos o tiñan e agora non teñen esa zona tamén, a zona de San Martiño, a zona da Ucha, pois todas esas zonas a nos preocupan que teñan ese servicio. Ben, pois volveremos a preguntar no pleno de agosto, efectivamente, volveremos a consultar, aparte de que tamén pediremos acceso aos expedientes pertinentes para poder ter a información dende o Concello e saber que, efectivamente, coñecer cales van a ser esas líneas que se implementen con respecto ás actuais que deixaron de funcionar ou funciona moi puntualmente ou 2 veces a semana sin ser tramos que se fan continuos. Ben, teño outra pregunta tamén. A pregunta teño que ilustrala cunha foto. Entón, esta mesma semana, teño unha foto, teño vídeos tamén, na negada nave de Valoriza, negada por vostede, en da que todos somos ben sabedores de que ali está a sede de Valoriza, salían camións que portaban contenedores. Temos diferentes fotos. Non sei se teñen coñecemento, se é algo que pertence ao Concello, se é algunha actividade que ten a nave, e, hai un vídeo incluso, a foto sí que podo aportala, donde, parecen baños que se están quitando da nave da negada nave de Valoriza. Entón, o fío disto, como seguimos sin saber si o uso desta nave ten algunha vinculación municipal, si o Concello é sabedor, si esta nave está sendo utilizada por Valoriza ou, no seu caso, polo Concello de Poio, queríamos preguntarlle precisamente unha vez máis si vostede sabe que tipo de actividade ou
nos pode explicar que o que transportan ou se ten algo que ver co Concello este transporte ou que se está quitando da mencionada nave. Ben, non sei se eu me imagino que vostede recorda que tiña aquel desexo dos Reyes Magos que nos dicían no Ples de decembro e tal. Mira, nos o que vamos a facer é solucionar un problema histórico con Campelo, que vostedes lle levaron a Campelo. A sede oficial de Valoriza está en Rúa Beiramar, non foi este goberno quen levou para Campelo o que é o servicio de basura, e, se lle dixen máis dunha vez, a constancia legal da sede de Valoriza é en Rúa Beiramar. E que é o que vamos a facer este goberno? Pois un compromiso que tiñamos con toda a veciñanza, coa asociación de veciños e con distintos veciños, que vai a ser o compromiso de retirar o que vostedes levaron para Campelo. Logo, non se preocupe que nun tempo moi breve non vai haber ningún resto de ubicación da sede de Valoriza no que no lugar de Campelo. Logo, eu espero decir que vostede quede contenta e eu creo que vai ser unha boa noticia para todos os veciños, sobre todo os veciños de Campelo, dunha vez por todas, pois non ter nun lugar como en Campelo a ubicación do que a sede de Valoriza, que repito, que non fomos nós que na levamos para a Rúa Beiramar, sino que foi o seu goberno quen levou a instalación de Valoriza, que históricamente sempre estuvo en Campelo, por outro lado, que empezou no Camiño Lamoseiros, que tamén levaron vostedes, do Camiño Lamoseiros, despois de haber conflitos veciñais que vostedes non quixeron intervir, pasou para aquí moi cerca, acabaron nun contencioso que tamén vostedes non quixeron intervir, aquí cerca moi preto do cemiterio de Pollo, despois levarona para, en este caso, para Beiramar, e seremos nós que na quite de Campelo. Logo, non se preocupe que en poucos, eu diría, incluso en poucas semanas, non teremos rastro de Valoriza no lugar de Campelo. Esta foto que porto non é da Rúa Beiramar. Sí, sí. Esta foto é da nave que está a carón da canteira da Graña. E concretamente é un tráiler, o digo tamén porque falaban que non é un lugar propio para accesos, e bueno, se pasa un tráiler para entrar na negada nave de Valoriza, que non pasará para un novo centro de saúde, non? Non me está contestando a pregunta, se foi, bueno, pois por outros... Non se foi nada. Se foi por outros camiños. O que lle repetimos é... Vostede non sabe si este tráiler que porta contenedores que parecen baños, descoñezo si son baños que están colocados no municipio, a verdade é que non podo decir que sí porque non o sei, pero está claro que neste momento se está realizando unha actividade que polo que vexo o Concello descoñece. E preocúpame máis que se xa unha actividade que realiza Valoriza e sendo a empresa concesionaria do Concello, vostede non o sabe porque ten a obligación de coñecer a sede... Cada camión que entra en cada nave. Porque se teño, como alcalde, se teño que saber cada camión que entra en cada nave, decir, home, podo ter moitas competencias, pero... Eu creo que aí ao lado entran todos os días, unha vez a semana, polo menos, trailers para distintas empresas, decir, home, se me teño que poñer aí a controlar... Te está saindo desa nave. Bueno, non se preocupe, non hai problema, e vostede este tranquila que ese compromiso que tuvo este goberno de quitar o que vostedes levaron para Campelo, porque por moito que lle pese, históricamente, que levou a empresa de basura para Campelo foron vostedes. Non podo estar tranquila porque yo levo preguntando moitos meses e non teño resposta. Levárono para Lamoseiros, levárono para Rúa Beiramar, e seremos nós un goberno, en este caso un goberno do Partido Popular, que enquite a sede da basura do lugar de Campelo. Moi ben. O que queremos é que se quite. E que se quite, sobre todo que sexa transparente e nos diga a verdade. Totalmente. Moi ben. Partido Socialista? Sí. Si tiñamos unha pregunta para a Concelleira de Igualdade. Queríamos empezar dicindo que o primeiro e o máis importante é que os nenos e nenas de Pollo teñan a mellor atención posible e tamén que as familias do noso municipio pois conten cun servizo óptimo e que teñan unha solución de conciliación nos meses do verán coas vacacións escolares. A nosa pregunta é para que nos explique cales foron os motivos polos que a empresa adxudicataria do servizo renunciou despois de terse presentado e conseguir o concilia do 26, por que motivo renunciou así dese xeito tan repentino e precipitado? Boas tardes a todos e a todas. Desde este Concello nos temos ben claro
que o funcionamento, o bo funcionamento da ludoteca sempre foi por os servicios que deron os monitores, porque cada 2 anos a empresa pode cambiar, pero os monitores son sempre os mesmos. Eles son os que xeran a confianza das familias, e teño que decir que hubo, bueno, trasladouselle monitorados todos, hubo 4 persoas, creo que foron, que conseguiron plaza por oposición que aprobaron, e trasladouselle outros 4 perfis profesionais que foron as propias monitoras da ludoteca que nos ofreceron a nos dixeron, pois mira, estas son válidas, e foi o que nos dixo, trasladamos a empresa eses 4 perfis. De repente hubo chamadas que se non estaban ben, que non tiñan estudios, xente con carreira, licenciados en pedagogía e todo, que non tiñan suficiente perfil profesional para que non tiñan certos cursos que eran incluso inferiores a eso, e nós temos ben claro que primeiro o que nós queremos é garantir os nenos e as nenas de Poio que estén como profesionais, que si están preparados, si teñen licenciaturas, si teñen grados profesionais nesas carreiras para atender os nenos, o cual el non lle gustou, pois non, empezou a dicir que, bueno, que chamadas con monitores, que se non estaban preparados, que se non, eu penso que nós queremos, primeiro, sempre defender os monitores por encima de calquera empresa. Foi o que non lle gustou. As empresas van e veñen, os monitores son os que responden sempre. Se entendín ben, dende o Concello, é o Concello que lle indica a empresa a que persoas deben contratar para ser monitores no verano. Non, hai unha subrogación coa empresa. Hai unha subrogación? Sí, hai unha subrogación. Por lo cual... Pero facían falta 4 personas novas porque 4 me dices que conseguiron praza e xa non estaban disponibles. E a propia empresa pediunos que presentaran os nosos persoal. E nós pedimos aos monitores que nos dixeran, foron os propios monitores incluso que nos dixeran a nos quen podría estar capacitado para eso. E despois foi a empresa que supervisou que contaran con todos os cursos necesarios, certificados, habilitacións que se necesita para ser monitores dos nenos e das nenas. É así. Moi ben. Que por certo eran monitoras xa que estuveron en anos anteriores. Incluso algúns que tiñan prácticas en garderías, que estuveron traballando en garderías. E estuveron traballando na ludoteca aquí en anos anteriores. 7 ou 8 anos. Grazas á Concellería de Igualdade. Grazas. Sí. Esta pregunta é para Rocío, Concelleira de Urbanismo. En decembro, creo recordar, do 24, presentáramos unha moción solicitando que se cedera unha parcela en Baliña para a vivenda pública. Se nos contestou en aquel momento que éramos oportunistas, que, bueno, un debate habitual que vostedes manteñen cando presentamos unha moción, que xa tiñan vostedes outra proposta en marcha, e a realidade é que pasou máis de ano e medio e non temos coñecemento de ninguna iniciativa. Vemos como outros concellos como Sanxenxo, Marín, Pontevedra, Bueu construen vivenda pública e no caso de Pollo pois vemos que non hai ninguna iniciativa neste sentido e que se descartou aquela proposta e se votou en contra daquela proposta que planteaba o Partido Socialista de vivenda pública en Baliña. Nos chama a atención porque desde o goberno e vostede especialmente publicita e vende a vivenda privada como un mérito da xestión deste goberno. Entón nos gustaría saber que se fixo e cales son os trámites que se levaron a cabo e que documentación acredita esa xestión con respecto a eso que tiñan vostedes en marcha en canto á tramitación de vivenda pública para apoio, como está acontecendo en todos os concellos da contorna. Gracias. Sí, señor Gis. Como lle veño repetindo esta tarde, en outras ocasións, lle recordo que vostede chega tarde, pero sempre chega tarde. Cando presentou esa moción para a vivenda pública en Baliña, xa este goberno lle tiña presentada
a parcela consellería e fora descartada pola propia consellería. Señora Gis, esa é a realidade, Eu comprendo que, bueno, non debe ser fácil de dixerir situacións que vostede ve que está este goberno, executando este goberno, pois proxectos que pasaron por diante por diante súa e vostede, pois eso, viunos pasar por superficies, unha gran superficie comercial que, se non fose por este goberno, non estaría asentada hoxe e aberta neste concello, dito por eles, non dito por nós, dito por eles, que foi grazas á xestión deste goberno e, sobre todo, deste alcalde, que hoxe temos esa superficie comercial. Por eso, por favor, respeto, gracias. Por eso fomos invitados especialmente á inauguración, porque deste alcalde, insisto, dependeu que hoxe en día poidan ser visitada por todas as veciñas e veciños. E outras actuacións, como, bueno, pois esa terceira fase do Pazo Besada, que sei que, bueno, que vive vostede de primeira man, e vai a supoñer unha mellora na súa vida persoal, o cal alégrame, non é que sexa, faga o favor de ter respeto, vale? Como eu teño respeto por vostede faga o favor, que patética, dixo. Patético é vostede, vale? Por favor. Estamos a falar de primeiro, vivenda pública. estou no meu turno de palabra. Fago o favor de esperar. Non fale de E supermercados. as preguntas no pleno non xeran debate. Vostede pregunta, eu contesto. Non fale da miña vida privada, faga o favor. No, eu estou falando generalidades. Ben, seu traballo, entón, teñan un pouco de vergoña. eu entendo que a vostede son situacións que, bueno, personalmente, pois, lle afecten máis. Esta é a resposta, é isto que acabamos de ver agora. Vale. Outras situacións, outras edificacións, esqueletos que xeran, pois, inseguridade, sensación de, pois eso, inseguridade, insalubridade no noso concello, e que Poio non era digno deles. Pois temos moitos exemplos. Pois na Rúa Palestina é un exemplo. Outro exemplo que temos, que canto nos vai a gustar a todo este goberno presentarlles, pero vou esperar, somos prudentes, xa está, tamén é outra desas situacións que lle pasará así por diante da cara, e claro, pois quedará pois así, apesadumbrado. Pois o que decimos, nós o que facemos é traballar, e as empresas privadas veñen a nós porque están tranquilos, saben que os seus proxectos van adiante por un goberno forte e comprometido co traballo, comprometido co emprego e comprometido coa vivenda, por suposto. Non se preocupe, que a vivenda pública estamos a piques de finalizar esa modificación puntual, queda pouco, xa queda menos, na que nos dará como resultado esa vivenda pública que vamos a obter como resultado e xerarase para todas as veciñas e veciños. Teño máis exemplos, pero bueno, tampouco quero estenderme demasiado, pois incrementar a súa pena, o seu pesar, porque polo urbanismo, eso que dice vostede, que nós non temos nada que ver, non, con esas empresas privadas, esos veciños que chegaron aquí ao concello dicindo, mire, é que vivimos ao lado dun edificio que temos medo porque cae a fachada, e, bueno, pois o goberno anterior non fixo nada. Non se preocupen vostedes, pois aquí estuvemos poñendo multas coercitivas ata que o propietario, o fondo propietario dese hotel que temos, dese antigo hotel que tiñamos en Covelo, pois vendo que era
pois un problema para eles, liberouse e vendeu ese inmoble. Pois ni máis ni menos que pola presión deste Concello para evitar esa situación, de acordo? E hoxe en día temos un proxecto aprobado e estará máis pronto que tarde lucindo o esplendor que queremos otorgar ao noso Concello. E sinto decirlle que a vivenda pública tamén chegará e vostede estará apesadumbrado e así seguirá, sinto moito, pero será polos veciños de Poio. Non xeran debate. As preguntas, por favor, lle pido que se estudie o reglamento, que se estudie os temas dos plenos, que se estudie tamén o reglamento. As preguntas que se formulan neste apartado do pleno non xeran debate. Pero non xeran debate ningunha ou só as miñas? Ninguna. En este caso, en todos os concellos se fai iniciativa privada. Como a interlocutora son eu, prégolle que... Iba a recitar unha copla que saleu nos mallos deste ano, que viñan moi ao caso. Máis preguntas? Hola, moi boa tarde. A miña pregunta vai para o concelleiro de Festexos. Espero que entenda ben a pregunta, porque o meu compañeiro acaba de facer unha pregunta á súa compañeira, parece que non entendeu, porque falou de todo menos do que lle preguntaba, non? Creo que todos os veciños se deron. Non sofra. Entón, eu son unha persona feliz, moi feliz. Na anterior comisión de Cultura, do día, deste mes de xunio, salían os acordos que se habían dado para a valoración de solicitudes de subvencións presentadas polo procedimento de concorrencia competitiva, é dicir, as subvencións para todos aqueles colectivos do noso Concello que optaban a axudas a través da liña 1. Aí vemos que está a Festa da Mercé, está a Festa de San Salvador, o Armadiña Rock, a Festa de San Roque, a Festa do Carmen, a Festa de Fátima, a Festa de San Gregorio, a Festa de Saleta, San Antón, un montón de festas. E nos sorprende que outro ano máis non aparece a festa do Día de Colón. Eu lle preguntei a vostede na comisión si o Concello era organizador ou colaborador. Vostede me dixo colaborador. O ano pasado foi colaborador e se deron a man aberta máis de 20.000 euros a esa festa, vale? Sí, máis de 20.000 euros a man aberta e xa non vamos a falar da logística, non? Entón, aquí vemos que a xente que traballa, os colectivos que traballan, que non só gastan zapatos e tempo para pedir por aí, pois se lles otorgan, unhas cuantías, pois mira, o Armadiña 7.600, unha festa que trae moita demanda social e moita xuventude, moita xente. E pois a Festa da Fátima en Campelo 4.800, a Festa da Saleta 3.700 e o Día de Colón, pois eso, 20.000. A cuestión é 20.000 porque é a festa que organiza o asesor coa colaboración do alcalde. Por que se lle falta o respeto a todos estes veciños e veciñas que teñen e colectivos que teñen que presentar unha documentación, que teñen que facer unha xustificación para poder levar estas cuantías e outro ano máis, como lle preguntei o ano pasado, o Día de Colón non se lle exixe nada e se lle paga pola xusta 7.000, por outra cousa 3.000, por outra cousa... A pregunta é, por que a estes veciños se lle exixe isto e aos outros non? La pregunta, como se enrolló, se escucha, ¿no? Yo creo que tiene manía usted a la fiesta de Colón, está obsesionado con la fiesta de Colón, año tras año, Colón. Nosotros le ayudamos, usted me nombró, Fátima, tal, fiestas parroquiales, entiendo que lo está metiendo en el mismo saco de Colón, que es un evento, entendemos que hasta ahí llega y lo entiende, y bueno, yo tras revisar se le dio la ayuda menos que años anteriores. Y de volver atrás. Creciendo, tráigamelas y dígame usted, ¿dónde son usted los 20.000 euros? Y este año también. Por favor, se lo agradecería, sí, que se siente conmigo y que me diga, mira, aquí tiene lo que está, se sin lo agradecería. Problema. Sin ningún Cuando problema. me lo traiga, entonces le daré la razón. Mientras no, pagamos la justa, como se pagó desde hace años atrás,
muchos años lleva pagando la justa. De hecho, se pagó menos estos 2 últimos años que los años anteriores, bastante menos, ¿vale? Si quiere le explico. 7.000 e lo pico que se euros, paga a xusta son sin 7.000 problema e pico, ninguno. máis que estos que Y le repito, usted tiene obsesión con Colón. No sé cuál es el problema. Yo creo que es un evento muy importante para Combarro. La gente lo tiene bien visto, de influencia de gente y demás. No sé cuál es el motivo que usted tiene y querer buscar esa guerra, que si Fátima, que si tal. No busque guerras donde no las hay, por favor. Y las infraestructuras se le ayudan a todas las opciones y a todas las comisiones con las posibilidades que tenemos desde el Concello, siempre. Y mientras esté yo, será así. Todo lo que se le puede ayudar con los medios del Concello, yo estaré de su lado. Usted está del lado de unas, de otras no. No, por favor, no busque ese conflicto entre las asociaciones y demás. Creo que está contestado. Eu creo que non entendeu a pregunta, de verdad. O que lle preguntei, no. Eu lle pregunto por qué no le des vueltas, Julio. Estes colectivos, entonces vostede está en contra de todos estes colectivos que teñen que presentar unha documentación que van por concorrencia competitiva, que se lles dá en función duns baremos, e esas non é Colón, é... Usted non se enterou que hai subvenciones directas e indirectas, as personas, sabe que forma de funcionar que hai subvenciones que llevan subvenciones directas e indirectas. Parece que non sabe como funciona. A esta xente se lle exixe unha documentación e unhas facturas justificativas e asociaciones que llevaron ayudas que llevaron sin presentar ninguna documentación por fuera de plazo. ¿Sabe cómo se llama eso? ¿Sabe cómo se llama? Política de amiguismos, en outras palabras, caciquismo puro y duro. Puro y duro. Y con usted, el único cacique que hay aquí es usted. ¿Vale? Que no fue capaz de presentar una documentación. Vale, vino a pedir ayuda. Que no presentó la documentación. Cacique, el único cacique aquí es usted. No me hay que llamar a mi cacique, por favor. Respéteme un poquito, por favor. A quen lle contesto? Non, a quen lle contesto? Usted ou el? Está contestado, no me tiene que contestar. No. Una vez que me llama. A pregunta era para él. Sí. Con este goberno, Colón recibe menos que lo recibía con ustedes no gobierno. Non hai máis. Y espero que y sin exigencia de documentación. Y le pediría, por favor, que retire la de cacique. Hay que tratar a todos colectivos. Hay que tratar a todos colectivos por igual. Y outro ano máis non o fai. Son políticas, políticas caciquís. Políticas caciquís. Moi ben. Esas que fai 28 anos non había. Sí, home, sí. No. Hai 28 anos non había. E o seu alcalde tardou 6 meses en enchufar un amigo, vale? Así, políticas caciquís. Este caladiño que vostede recibía unha subvención sin ter asociación. Nos recibíamos subvención como recibían todos. E vostede, no, quédame un. Quédame un. Van tres. Pues veña, como non? a Van última. tres. Vale. Seguindo con isto, non? O día de... Esta para vostede, señor alcalde, que parecía que tiña moita gana de falar. Estou convencido de que estou no correcto porque vostede enfadábase moito. Sí. Vale, cando un está no lado correcto non se enfada. Vai a preguntar ou non? Sí, vou a preguntar. Vale. Non vou a preguntar, vou a facer un rogo. Vale. De momento, se pregunto ou fago un rogo, decido eu. É o que nos queda aquí xa por decidir, tamén desde que está vostede por alcalde. Días atrás, cando se estaba aquí o día bueno, salterame ahora da presentación da festa de San Xoán, do pregón, perdón, vimos que había pois un colectivo de persoas, veciños, veciñas, familiares de Pollo, facendo unha reivindicación pacífica, defendendo os seus dereitos laborais, exixindo o cumplimento do convenio. Estaban aí de forma pacífica, sin verbalizar nada, sin facer ruido, simplemente mostrando unha pancarta, pois neso, na que defendían os seus dereitos. Vostede se acercou, incluso falou con eles, nos pareceu moi ben. Cal foi a sorpresa? Que foi salirse dali e chamar a Guardia Civil para botalos fora. Quen? Vostede. Mire. Espere, déxeme acabar o robo. No, por favor. Díseño, mira. Vostede fai chamou tres a plenos, Guardia por Civil. favor. Fai tres plenos. No, para aí. No. Fai tres plenos, chegou a decir que eu estaba imputado aquí.
Fai 3 plenos. Eso é mentira. Sí, está grabado. No, E hoxe no. doulle un minuto Eso é mentira. para retirar que eu chamei a Garda Civil. Si non, agora mesmo vou ao xuzgado e denuncio. Pois denuncie. Pois perfecto. Vostede chamou a Guardia Civil Perfecto. para sacar a esas persoas de aí. Perfecto. Vale. Perfecto. No, foi usted por orden de... Por nada. Ou retira eso ou o denuncio hoxe mesmo. O denuncio hoxe mesmo. Chamouse a Garda Civil para acalar, para... No, é un sinvergüenza, que é distinto. É distinto. Alcalde sinvergüenza. É distinto. Xa se, É distinto. xa se ve, xa É se ve. distinto. Xa se ve. Podo acabar o meu rogo. Os veciños estaban defendendo os seus dereitos laborais, familias, vale, de pollo, vale, esas as que vostede tanto lle gusta de leria, de palabrería, de propaganda, defender, vale. Descansa, mala persona, descansa. Eu sou moi mala persona, non hai ningún problema. Xa se ve quen é cada un. E, vale, esas persoas viñan, non eran delincuentes, nin estaban cometendo ningún delito para que se les mandara a abandonar eso aí, vale? Eso que ten que facer vostede. Vostede o que tiña que estar é do lado deles, como estuvo cando se arrimou a eles, vale? E despois, sabendo do conflito, porque xa sabía fai tempo e non fixe absolutamente nada, vale? Nada, vale? Entonces, poñerse ao frente do conflito cando vía que non se solucionaba e resolver os problemas. Porque pa a festa, pa a propaganda e pa as fotos xa sabemos que está sempre. Pero cando hai un solo conflito é incapaz de poñerse ao frente. E o único que fai é chamar a Garda Civil para que o que molesta se aparte, vale? Para que non saia na foto e non se estropee a festa. Primeiro, como ven vostede, dixo, eu nada máis chegar, falo cos traballadores, non teño ningún problema. Por primeira vez neste Concello é o alcalde quen directamente vai a asuntos traballadores desde sempre, incluso a súa nave. Lle recordo que aquí antiguamente nunca un alcalde antes se reunira cos traballadores. Nos últimos 12 anos, a única subida que tuveron do 4,5 foi logro deste Concello. Hai un expediente aberto por un traballador que foi denunciado por unha veciña gravada por non vaciar a papelera e estaba a piques de ser, en este caso, despedido, e desde este Concello se intercediu para non despedir ese traballador. Terceiro, e yo repito, porque vou denunciar, eu non chamei a nadie. Segundo, a Guardia Civil non lle indicou en ningún momento abandonar o lugar. Está facendo unha acusación moi grave contra min, xa me dá igual, pero está facendo contra un corpo de seguridade do Estado algo moi grave, que é decir que a Garda Civil lle indicou abandonar o lugar. En ningún momento dixo eso. E aquí defenderei a actuación da Garda Civil, que en ningún momento fíxese a barbaridade que acaba de decir, que a Garda Civil actuou desa maneira indicando que abandonaran o lugar. É dicir, eso é a responsabilidade. É dicir, en ningún momento a Garda Civil lle dixo nada. Terceiro, este alcalde nunca aparta ningún conflito. Os veciños daqui, as dúas veciñas daqui, ainda siguen esperando que intercedera para que vostedes intercederan para que abandonara esta nave o servicio de basura. Ainda están hoxe, nós desde o primeiro momento nos reunimos cos veciños, intercedimos, temos unha ubicación e van a abandonar. Logo, así o faremos, o fixemos e o seguiremos facendo. Mire, e sempre eu sei que ten unha obsesión. O alcalde, mire, a política cambiou. Que obsesión? A política cambiou hoxe en día. Hoxe en día, pois os concellos, os alcaldes, independentemente da cor política, eu lle podo enseñar a compañeros seus, pois todo o que se fai nos concellos cada vez hai que trasladado en redes sociais, en periódicos e demais. É dicir, non fago eu, o fan todos os alcaldes e algún compañero seu o fai por 3. Logo, vostede di, o alcalde das fotos, bueno, é dicir, ben, que sucede? Nada, simplemente unha reflexión. Sabe cal é a diferencia? Que o alcalde das fotos xa era o portavoz das fotos, porque eu cando estaba na oposición xa estaba nos sitios e para sair nas fotos hai que estar e vostedes non están, por eso non saen nas fotos. Cando están, saen as fotos. Moi ben. Boas noites. Moi ben. Non necesitamos publicar. Non necesitamos publicitar. Sabe de sobra que non é certo.